IES da Viña Rei de Monforte. Comparte connosco os valores de sempre e os retos de agora. Tolerancia. Compañeirismo. Traballo e empleo. Solidariedade. Igualdade. Formación. Esforzo. Calidade. Expectativas. Futuro. Respeto e compromiso. Reservas de praza. ESO e bacharelato do 1 ao 31 de marzo. Ciclos de formación profesional durante o mes de xuño. IES da Viña Rei. Máis que un centro de ensino.